Chámome Miguel Ángel Fernández López, son alcalde de Triacastela e candidato no Partido dos Socialistas de Galicia, PSOE, ás eleccións municipais do 2011. Obras de saneamento en Triacastela e Ramil, en Toldaos, en Viduedo, en Santa María do Monte, arranxo das estradas con un aglomerado en Tente, que, bueno, diversas obras que se fixeron para acesos aos distintos povos, que un proxecto do que me sinto realmente orgulloso que se realizou nestes anos foi a construción dunha rede wifi que permite que todos os cidadáns de Triacastela se podan conectar a internet en unhas condicións de velocidade adecuada. Para os próximos 4 anos,